Hola, señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 7:05 da tarde, aquí estamos os da Voltas co Prato cociñando en directo como cada tarde na televisión de Galicia. Sí, xa sei o que queredes facer. Entonces nada mellor que facer que entrar no Instagram e buscar @Voltas co Prato e seguirnos, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Receitas, por certo, maravillosas, espectacular. Nós non facemos cousa, claro, non facemos cousa pequena, nós facemos cousa boa, cousa de calidade. E para iso temos que chamar aos nosos grandísimos cociñeiros do día de hoxe, así que recibimos con fortísimo aplauso a Xoán Cameixeiras, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Ostras. Qué velocidad, Begoña, ¿viste cómo entró Begoña así? Derrapei. Entraste derrapando. Entré así, claro. Hay un rollo que se corre así, que é como Son Goku, ¿no? Hacia atrás, colle máis velocidad. Tiene máis velocidad, güey. Ostras, non sabía, a mellor hai unha competición. É cousa de cativos, Begoña, non te veñas arriba. Bueno, Xoán, que tal está? Cabe tempo. Moi ben, Sí. estou moi ben. Sí, Estás sí, contento? Sí. Contentísimo. Que tal a vida en xeral? Pois moi ben. Ben? O tempo é espectacular. Espectacular, Non pode ir mellor tempo en inverno. Contento, sin máis. Pois sabes unha cousa? Dime. Begoña ten novidades hoxe. Que tal? que me comprei un congelador. Un congelador. Comprei un congelador. Compraste un congelador? Sí. Pero... Xente de carne. Comprei A ver, un espera. congelador, pero ben, Eso que ten de interesante para a xente, quer dicir, como é o congelador que entra dentro? máis ou menos un jabalí e medio. Ou casi dous, podíamos dicir, casi dous jabalís. De cantos litros é? Son de 420 litros, o sea, tú, máis ou menos, tres teus. O sea, entran uns cadáveres tamén Dous che meus. entran. Tamén, home, claro, sí, sí, sí. Que barbaridade. Así Aló, un jabalí que vou meter, sin ser cadáver. No, Pues xa, imagínate, xa. menudo rollo. Perdigo de persona. Calquera un metro o congelador. Vale. Bueno, vamos a recordar tamén á xente da casa antes de nada que temos un concurso activo a nosa adivinanza desta semana. Recordade que sorteamos un libro da Voltas co Prato. Se sabedes a resposta da nosa adivinanza, enviade ao noso Instagram @Voltas co Prato, porque o venres diremos quen é o gañador ou gañadora do libro da Voltas co Prato e imos ver a adivinanza. Non a sei de memoria, así que temos que ler, evidentemente. Vamos alá. Que será que cando chega cunha delicia sen par, a xente tapas a cara e logo ponse a bailar? Xoán que non ten nin idea. Porque Que se o sei, será xa que cando pillei na chega cunha primeira. delicia sen par, a xente tapas a cara e logo ponse a bailar? Xoán que nin idea. Eu xa o sei. Begoña, Eu mas sei. eu xa o adivinamos. tamén. Sí, sí. Non o vamos dicir. Está calada. Está calada. Só lo fixen así, que? Non fagas nada. Non podo facer nada. Imos cociñar, señoras e señores, a ver que nos trae Isabel de Padrón. Eu son Isabel, veño de Padrón, gústame moito a coliflor, encántame. É unha casa bozua con patatas, despois a fajo con bechamel. E meto ao forno con bechamel, chamunciño, un pouquiño queixo, e poño a gratinar todo. Riquísima. A ver estes cociñeiros que me sorprenden a min ca coliflor. A ver se saben facer mellor ca min. Mando saludos a miña familia, a miña netiña, o meu fillo, a miña nora, que están na casa a ver se me ven na televisión hoxe. ¡Mua! Besitos. Oye, pois, un aplauso. Hai que bailar, Begoña, hai que bailar. Ostras, mira, Begoña. Porque estou con outros pasos, o 26 trouxome cousas novas. Ben cargada. Begoña, vámoslle regalar unhas clases para que Non melloremos teño todos. tempo de ir a unhas clases, mándame un vídeo. Por internet, todo, ahora todo por internet. Bueno, Isabel de Padrón que nos pedía coliflor, e deu o título do programa Con amor, coliflor. É así, con amor, coliflor. Xoán Cameixeiras, que vas facer? Eu vou facer un pastel crocante de coliflor. Ostras, pastel, como? Sí, porque pastel crocante, verdade? Pastel crocante de coliflor. Pero como? Como vai ser o Pues pastel? mira, vai ser con pasta filo. E por dentro vamos a meter coliflor, vamos a meter améndoa, queixo e unha cebola que vamos a facer aquí con un pouquiño de bechamel. Vamos a pechar, vamos a botarlle manteiga e sin máis vamos a ter un pedazo de prato. Ostras, señora Sin máis. Isabel pedía ideas e... Bueno, isto é unha boa idea, Unha ideaza, 4 cousiñas, xa verás. Unha ideaza, Sí. Non andamos con Ademais, parvales. moi espectacular, ademais. Moi ben, pois Moi Xoán chulo. Cameixeira Sí. ben cargado. Receita de Xulio Mato, ademais. Espera. Xulio, Que está maliño. Sí. Amigo, Xulio, amigo. Compi, por ti. Voy a botar un poquinho de allo, si non te importa. Non lle vas facer caso a súa receita. Sí. Mandámoslle un bico a Xulia, un aplauso, que está na cama, Xulio Mato, pobre. Olle unha moqueira, o pobre home. Chamounos hoxe pola mañá,
falaba así. Sí, tamén. Sí. Verdad? Oxe non vou ir. Exactamente, ese era hoxe Xulio Mato, así que lle mandamos un bico e recupérate pronto que te queremos aquí no plató da Voltas co Prato. Sí. Pois eu vou facer algo que xa inventei eu. Vale, non é de Xulio. No, inventeina. É unha coliflor rechea. Oh, Sabes aquela época que me deu por facer cousas recheas e Sí. grandes e todo o rollo? Sí. Pois o mismo, pero cunha coliflor. vale. Neste caso... Non vai ser como o día que fixeche un volunteiro. Era moi grande No, aquelo. con O ourizo de un chourizo. volunteiro. Eso foi... Con chourizo, eso foi espectacular. Sí. Hoxe Vai ser unha non, coliflor. hoxe non vai ser tanto porque a coliflor non encontrei unha coliflor tan grande, a verdad que é un pouco cativeira. E despois vamos lle botar un pouco de polo, un pouco de touciño entrefebrado, que fai tempo que non o dicía por si acaso. E despois voulle facer unha salsiña ca coliflor que lle sacamos para o recheo, esa parte da coliflor. Vamos a aproveitar para facerlle unha salsiña de coliflor. Xa verás que ben queda. Bueno, pois caramba, ollo a xente da casa porque ben cargadiño a Voltas co Prato o día de hoxe. Marchamos 30 segundos, A publicidade 30 segundos e a volta cociñamos. Así que non marchen, queden na Televisión de Galicia. Volvemos agora. Estamos de volta no Voltas co Prato, estamos xa cociñando con Xoanque Meixeres que xa arrancou coa cebola. Xoanque. Sí, é que eu xa non... Ti falas moito, non podo esperar por ti. Non podía esperar nin polos anuncios, nin polos cartos pode esperar Xoanque Meixeres. Xuliana, mercamos... Cortamos en Xuliana a cebola. No. Pero podes recordar a xente que era un pastel. Era crocante... pastel crocante de coliflor. Pastel crocante de coliflor está facendo Xoanque Meixeiras. Vale, moi ben. En Xuliana. Cortando en Xuliana, que quede claro. Xuliana. Como se corta en Xuliana a cebola? Pois así. Pero cortase así o longo, vale, para que salga. É que non é diferente cortar así que cortar así. Correcto, Xuliana correcto. cortase así. É que eso non o sabías. Sí, que o sabía. O sabías? Sí. Vale, por Dios. Home, van 900 programas, Xoanque. É verdad, tamén é Mas que tamén teño que facer un pouco de chiste, Tamén, sí, un pouco de engaño. o bon e o malo estas Claro. cousas, non? Así, o sea, hai xente que pensa Sí. que non sei nin coller un coitelo, A ver, un coitelo si que sabes, é o garfo, vamos, é unha culler, é un experto, entendes? Ben, Ahora, Xoanque, que máis? coller unha lingua ou algo así xa poñemos un pouco de duda. Digo, bueno, Como a pastel? deixamos aquí, vale? Con un pouquiño, vai a ir por capas. A suar, a o suar, a pastel. suar. A suar aí. Ademais, aquí non lle vamos a botar nada máis, vale? E mira, Vai por capas. Vai por capas, porque vai a levar a capa de pasta filo. Despois vai a levar a coliflor que a teño cocida. Coliflor, xa sabedes, 10-15 minutos aproximadamente, ben lavadiña, e xa que temos a Que faz? Cascapas. cas capas. Sigue cascapas, que máis? Despois o refrito, despois vai levar un pouquiño de queixo, un pouquiño de amêndoa. Que faz? E vai levar as capas. Claro, as capas. Claro. As capas saen así. Exactamente. Que quere que che diga? Vale. Vale. Perdón, decías amendo que te cortei. E ao final de todo, a amêndoa, o queixo, e ao final de todo vai levar bechamel, que co calor vai a caer para baixo, que é o que estou facendo agora mesmo. Facer a bechamel. Vai pastelazo, Un pastelazo, xa verás ao final, Vai Vaiche gustar. pastelazo crocante que vai facer Xoanque Meixeiras no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Estades na casa, mal tempo, chove. Receta mirades de para Xulio. fora, ademais trona incluso en moitas zonas de Galicia. Trona, relampaguea Mirades e para todo. fora, Ríos. Querida, cala a boca. mirades, miren Ríos. Ríos está nevando, hai un rato estaba nevando. Están caendo nevaradas por aí adiante e de repente, a Televisión de Galicia dame igual se o ter no 3, no 7, no 1. Moito máis non pode ser, ten que ser no 1, no 3 ou no 7. E ves Eu teño no sete. a esta persoa, Desde a Vapor esta toda a vida. persoa de aquí, e esta persoa de aquí cociñando en directo, que faz? Sentarte no sofá para que vas estar mirando para fora e vendo a Televisión de Galicia está moito mellor. Así que atentos ao pastel de Xoanque. Non ten nada. Vale, comezamos con isto. Bechamel, derretemos 100 gramos, no, 80, entre 80 e 100 gramos. Eu llevo tengo uns 85 máis ou menos Vamos a ver, gramos vale.
de manteiga, fariña e 1 litro de leite, aproximadamente. Unha bexamel normal e corrente. Normal e corriente, despois un poquinho de pementa, de noz moscada con un poquinho de sal. Listo? Normal e corriente. Listo, pois imos con Begoña, que nevaba en Río. Ai, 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 ai. Qué bonita a coliflor, eh? A ti gustas? A mí encanta, sabes que pasa con A mí tamén me gusta moitísimo, Non eh? me gusta moito como un facil. Va, son chorradas. Pero encántame. E a coliflor con bacallau. Home, unha boa crema de coliflor. Eso está riquísimo. Acompaña moi ben a moitos peixes, non solamente o bacallau, tamén o rodaballo lle queda moi ben, O rodaballo está tan bo. E despois mira unha cousa, el vai botarlle améndoa e eu voulle botar a velá. E quedanlle moi ben os froitos secos. A As coliflor? pipas de calabaza, a coliflor. Sí, facemos unha cremiña de coliflor. Vale, e se queremos podemos facer unha... botarlle por encima unhas poucas pipas, tanto de xirasol como de cabaza, que están boísimas. Sí, quedalle moi ben. E como se fai unha coliflor rechea? Porque sei que ti estás... ti vas por épocas. Como vou por épocas? Sí, vas por épocas. Hai épocas que tes a época dos recheos. Sí, E de rencher cousas. sí. Non? O que me deixan. Depende do que me deixen facer. Ás veces que traigo unha idea e digo, quero facer isto, e xa me vou, eso non, Eso non pode facer. Pero inténtalo, non? Eu intentar sempre intento. Bueno. E a veces engaño. A todo isto, a xente da casa algunha vez encheu unha coliflor, que non lo diga no 664 48 3419. Chamádenos, por favor, a Voltas co Prato, ese é o teléfono do programa no que queremos que nos digades como estades a pasar este temporal. Joseph, chamase ahora. Outra era Ingrid, esta é Joseph. Entón, como estades a pasar o temporal, por favor, chamade a Voltas co Prato, comentade tamén as receitas, todo o que vedes aquí. E, ademais, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra no Voltas co Prato Na televisión da coliflor. Dios, estás metidísimo no programa. Escoita unha cousa. Dime. É que isto podelo facer tú. Entón seguramente, é que estou contenta, porque é unha receita que é facilísima, sabes? Sí. Súper sinxela, podes marchar, sabes? Podes marchar? Podes marchar, podes poñer podes marchar ao gimnasio, perfectamente, sabes? A volver até a feita. Pero podes marchar, si quer. Agora non marches, Vale. que vou explicarlo á xente. Vale. Mira, auga, Sal. unhas poucas patacas, vale? Vamos a engadir un chisquiño. Botáchelle sal. Botelle sal, sí, claro, a pataca come sosa non queda moi ben. Bueno, pero hai que dicir... Aí. Un pouquiño de aceite. Ahora vamos a botar un pouquiño de coñá. E un chisquiño de viño. O viño vamos a botar todo. Ostras, é facilísimo, todo para dentro e xa está. Todo para dentro. Todo pa Sí, sí, todo moi fácil. E ahora que vamos a facer? Vamos bascular a parte está de dentro da coliflor. Bascular? Sacarlle para fora. Será volcar, en todo caso. Bueno, bascular. Ou arrancar ou quitar, veo Xa me bascular. entendícherme perfectamente. Sí, pero non te- Solamente queres tocar as narices. Aí vai, cuidado. Aí vai, mira. Sacamos esta parte de aquí que vamos a rencher. E que vamos a facer? Vamos a asar enteira. Vale. Mais ou menos unha hora sobre uns 180 grados. Unha hora. Unha hora. Pero deixala no forno e listo, sin E máis. marches. Sí. Aí. Entón, ahora Ah, poñémola sí, aquí. boca arriba. Sí. O sea, co burato cara arriba. Co burato cara arriba, sí. E isto que vamos a facer é, para aproveitalo, vamos a facer unha cremiña, como unha salsiña para por bañala. Da propia coliflor. A propia, sí. Con que? Así Me só gusta de dicirlle cauliflower. Sabes que iso Fai-me gracia. O sea, Non é nada. non vou dicir nada. Non vou dicir nada. Non é nada. No, É no. unha risa. É unha risa. Que a vida é esa. É unha risa. Mira, agora botámoslle un pouquiño máis de aceite, pimenta. Oh. E isto sí que vai traer magia oxe. A ver, maxia. Oxe vai traer unha maxia, pero das Por qué? grandes. Por qué? Porque mirade que coliflor máis pequena. E vai salir unha Que grande. vai salir unha grande. Vai crecer no forno. Isto é unha cousa nunca vista. Nunca vista. Nunca se viu. Eso é unha cociña de Bueno, verdade. é a maxia da televisión, non? Exactamente. Entonces, bueno, o que vamos a facer é tapala aí, así, con papel de... Podémoslo tapar con papel de forno ou con papel de aluminio, vale? Vale, Sin ti que problema prefires? ningún. A min gustame moito o papel de forno. Vale, pois xa Sabes? está. Pareceme máis natural. O que ti queires. Tamén lle podes poñer unha folla de berza que asa igual, Dixeche unha hora, Unha hora, 180 grados, máis ou menos. 180 graus. Estaría lista. E vai sair unha coliflor máis grande. Si vai salir unha coliflor máis grande, é asada, claro. Ya sabes. Veña, vamos con Xoan Camixeiras. Ui, Hola, amigocho. esta cebola... Arrecende.
Bueno, atención porque vamos coller unha das cousas máis complicadas, unha das cousas ás que lle ten medo media Galicia, outra metade non, a pasta filo. Cero complicación, isto non ten absolutamente nada, mira. Collemos, empezamos a encher o molde así. Non nos preocupemos das arrugas, a arruga é bella nesta receita, Vale. sabes? E agora, con un pouquiño, eso sí, con un pouquiño de manteiga, que? É que isto creo que pode ver a convidada. Ah, vale, pues venga, Veña, vamos a recibir con un fortísimo aplauso a Isabel de Padrón, un aplauso para ela. Vale, Isabel, por aquí. Hola. ¿Qué tal, cómo estás? Muy bien, ¿Qué tal te gracias. levas ti ca pasta filo? Ben, Non ten Sí, nada, sí. Vale. Arrímate a Xoan que Meixeiras porque Xoan que vai traballar coa pasta filo Mira. e hai xente que lle ten medo. Metemos a ver. así por capiñas, botando por fora. Sempre temos que estar pendiente así porque o recheo despois o vamos a tapar con isto que queda fora. Claro, normal. Entonces, para isto necesita aproximadamente, baixa o lume aquí un pouquiño, cañote, no, que traballe un pouco, que traballe un pouco, Entonces, entre capa Ao e cinco, capa, ao cinco. ao 5 ou ao 3, que eso xa está. O tres, entonces. eso que é? Isto é manteiga derretida, manteiga. metemos un pouquiño no microondas Ah, vale. para derretila e así poder pintar entre capa e capa, quedalle moi Moi ben, igual cos froitos secos. Botamos outra, así hasta 6, 7, entre 7 e 8 capas para Pero o que quede importante é que lle botes a manteiga, non? a Para que pegue manteiga, ben. sí. É moi importante, entre capa e capa queda moitísimo mellor, se non seca demasiado. Sí, outra cousa que ten a pasta filo, como sabemos, é que o ideal é que hasta o último momento este na neveira. Sabes, non Sí. quítala antes. Fría, Sí, Por sí. si non, Que porque este se non fría, seca, senón- empeza a poñerse dura, non sabes? Empeza a secarse. Está Isabel Isto é unha maravilla. axudando a Xoan. Isto é unha maravilla. É, que é unha é. maravilla. Non, esta muller está feita a cociñarse, xa se lle ve. Claro. Sí, cando botas a man así, con Cando botas xa. esta muller Está un práctico cociña que xa. che dijo Xa que cando cociña. entrou, estuve a punto de botar ya aquí a Sí, tijera, a cebola. Eu xa te vin, pero non- Efectivamente. non dixen nada, Esta non como dixen é. nada. É da que che jositos non sabe estar quieta. Non dixen nada. No, eso é verdade. Eu son igual. Moi ben. E de que seña pelas patacas. Pois esta idea de Xoan que Isabel que vai facer un pastel crocante así por capas. E temos que ir ver o de Begoña. Vamos. Aí vamos. Aí vamos. Vamos. Aí vamos, aí. Boas, ben vida. Bueno, Pois mira, eu vouche facer unha coliflor ao forno. ao forno. Se eu Sin teño traballo feito ao casi forno ningún. tamén. Metí na enteira, botei un pouquiño, puxe nun bol de barro, botei un pouquiño de allo, un pouquiño de coñá, un pouquiño de E viño. botaste de coñá? Botei un Ah, pouco sí. de coñá, sí, dalle ben, dalle bo gusto, tamén ao polo. Ah, tamén, Lle queda ben. E mira, eu o que fago sempre, cando vou facer algunha cremiña, sea de coliflor, sea de cabaciña ou calquer cousa, sempre o doro. sempre. Sí, porque lle queda moitísimo... É por recheo. É por recheo, É por sí. recheo, claro. Sí, sí, é para bañar despois por encima a coliflor inteira. E o que vou facer agora é Un pouco rencherche un chamón. pouco de touciño entrefebrado. ¿Cómo? Pero, Valeria, ¿Cómo? xa me saliu mal. De polo. Como? Espera, que... Touciño entrefebrado. Ai, tous. Porque non o dou dito ben a veces a mí. É risi. Pero hoxe non vou dicir ninguna palabrota, vou na reservar. Pa mañá. Non o sei. Vale. Ao É un mellor ao pouco de final. polo, non? Dixes. Polo. Un pouco de polo, de Que leva peituga. un pouco de polo e un pouco de... Touciño entrefebrado. Moi ben. Eres un lambón, eres un lambón. Moi ben. Xa nos Parece pagarás. como panceta. Moi ben. Sí, claro. Sí, é sí. panceta. Sí, é panceta, panceta. claro. Vale, pois Isabel, despois de ver estas dúas super receitas de coliflor, Sí. que son bastante chulas as dúas, non sei cal escollerías ti para levar pa a feira, a Padrón, do domingo. Home, tería que aprobar, non? Home, xa, ó. Pero a mellor hai algo Pero- que chista máis que a outra. Home, sí. Home, sí, pero cal. Pero cal. Non sei. Non sei cal levaría. A ver, o pastel aí está, tamén ten boa pinta, Ti queres ir pensalo e despois... Claro, eu penso. Vale, pois entón... E despois elijo. A zona de sufridos e despois Moi chamamos. ben. Veña, un aplauso para Isabel que está con nós, que ven de Padrón. Señoras e señores, hoxe cociñamos cunha das flores comestibles máis importantes de Occidente. Sí, sí, flor comestible. Escoitastes ben, os que estades na casa. Porque as flores que máis nos gusta comer nin son coloridas nin parecen flores. A saber, alcachofa, brócoli e, por suposto, coliflor. A familia das coles é unha das máis populares na cociña e sempre está presente nas hortas de inverno. Cando asoman as súas flores brancas e compactas, xa se pode apañar. E sí,
convén estar atentos para que non perde esa cor branca que tanto nos gusta. Se podedes, botadelle a man a unha ben bonita e probade a cociñala cunha allada ou buscadelle unha parella máis especial, como a Callao, por exemplo, xa o sabedes. Xa o di o refrán, non ten rival, nin pola noite boa, nin polo Nadal. Ou en xaneiro, o mes enteiro. E se queredes algo diferente, probade as nosas receitas. Seguro que vos sorprenden e estarán, como sempre, en donde? A ver. En arroba voltas co prato. Claro, onde van estar? Onde van estar? Vamos con Xoan Camixeiras. Ai, é que guai telas aí en arroba voltas co prato. Pero cantidad de veces digo, hostia, como fixo esto? Entras aí. Entras aí, vas para aí adentro e listo. E xa tes todas as receitas. Despois hai moita xente que non se dá conta, pero podedes ver o programa en agalega.gal. Se está ali colgados e no título pon todo, pon absolutamente todo. Vas entrades aí e xa pon coliflor, crocante, coliflor, non sei que, ou o título do programa. E aí tedes as receitas. Non é tan complicado. Estou enchendo, estou poñendo as capas, ves? Ese queixo moi ben, E agora foi a coliflor, a cebola, a amêndoa que vou picando e o queixo. Vale. Si máis, e agora que chegamos ao final... Valle botar... Lle damos unha bechamel. volta a esta bechamel que acabamos de facer e vamos a cubrir lixeiramente con bechamel. Sempre por arriba, porque así dá tempo a que vaya baixando pouquiño a Ostras, pouco vai estar e boísimo. non humedece despois a parte de abaixo. Isto non vai sabes? estar boísimo, Xa verás, a bechamel de toda a vida, pero moitas veces eu teño feito saborizada, que lle boto simplemente, gustache o curry, botas un poquinho de curry aquí o bechamel e xa tes que sabe rico, sabes? Isto Un é garam- canimalada como a copa dun pino. Aí está, que animalada. Como a copa dun pino, fixade. Aí está. E agora pechamos, vale? Vamos poñendo todo. Xa digo, aquí o desorden, o roto e o bonito. É o bonito. Sí, xa Queda verás que chulo. venga vai a quedar. Temos unha pregunta de concurso, Xoan Camixeiras, para a xente que está na casa. Atende a ver se a sabes. Como se chama a receta que faz hoxe? Pastel crocante de coliflor. Pastel crocante de coliflor. Oh, Espectacular, yeah. por certo. 664-483419, chamado a voltas co prato, 50 euriños en xogo, pastel crocante de coliflor. Esa é a receita de Xoan Camixeiras. Wow. Vale, listo. Unha améndoa en cru, por aquí Sí. por riba. E agora que vas a facer cando metes no forno? Meter no forno. Xa. E Vale, despois si que máis, limpas. un momento, espera. Vale pintar. Sí, déixame pintar isto, hai que pintar un Vale, ti pouquinho. pinta tranquilo. Vou comer baño. Canto tempo vai estar no forno? Pois mira, dinlle aproximadamente entre 20 e 30 minutos, depende do forno. O ideal, con 20 minutos está feito. Temperatura? Isto está feito, 180 grados. Que pasa, queres tirar 3 minutos máis para que quede un poquinho máis de crocante, vistoso e bonito? Non pasa nada por tirar 3 minutos Estás máis. un pouco apurado. É que tens moita prisa, entonces falo rápido para que che vayas con Begoña. Ah, non teño ninguna. Dai, que Begoña non ten nada que facer. Pois entonces tranquilo. Estou tranquila. Queredes que marchemos de aquí? Non, eu estou ben, que tú Tarda. queiras, fai o que queiras. Eu estou entreteñida Pero aquí. se vou contigo contas mal. Sí, contoche, claro. Vale, pues Veña, dalle. A ver, Baila, baila. Quedaste che ben, Non me imites, como no? A ver, Pues ahora vou bailar de outra maneira. A ver, Bego, tes no forno Es a un tua lamón. coliflor rechea. Mira, teño no forno aquí miña estás facendo? Exactamente, aquí estou facendo a cremiña, a cremiña de coliflor. Non, e que máis? O touciño entrefebrado. Moi ben. Un pouco, botei un chisquiño de aceite de nada porque xa como ten graxa xa vai soltando, vale? Si, mira que baño ten aí. Un pouquiño de allo. Vamos de botar o polo Uh, e pois aí vamos de engadir un chisquiño de abelás. Para meter Así enteiras, para ou? dar enteiras. Bueno, vamos machacar un chisquiño. Pero bueno, que se noten, sabes? Que lle queda moi ben Gústame a idea, sí, sí. as abelás quedanlle moi ben, así crocantes. A nosa coliflor. Mira, aí vai. Non lle botei sal nada porque o touciño xa ten un pouquiño de sal, Mirade Vale. aí, Están os ingredientes por aquí debaixo, Está Estaban os ingredientes. Por aí. Mira como se menea, mira. 150 Está gramos listo. de velas, aceite e sal. Tomade nota na casa porque... O que máis nos guste, se temos noces, tamén nos valen noces, Valnos cualquier froito seco que teñamos na casa. Non nos gusta este recheo, preferimos carne picada. Tamén carne picada, unha boa boloñesa. ese recheo é bo. Quedan, sí, pero se queremos... Sobrenos un pouco boloñesa dun macarrós. Facemos unha coliflor rechea. Vale, para E calcar tamén hai cousa. unha maneira de que os rapaces coman a coliflor, porque tú coces a coliflor, colles un pouquiño unhas peitugas, tritúralas, e trituras a coliflor e faz así como uns nuggets. Sabes? Porque os rapaces eso comen moi ben. Sóname que xo contache algunha vez eso, Non sei, conto tantas cousas que a veces non me olvido do que conto xa. Pero sóname que xo dixeche. Pero é que está moi ben, porque así os rapaces comen a coliflor. Está, Pode ser. Está moi ben.
Que guai, pois nuggets de coliflor e polo, por exemplo, do que sei. Sí, mira, isto non as cortamos, facemos Guai, así, sabelás. un pouco así co coitelo, Vale. así, Vale. para que poidan nos comer tamén os cativos. É todo para Así, dentro. todo para dentro. Aí. E así tamén solta un pouquiño do aroma no polo, no touciño, así dábela. Claro, porque a miña pregunta é, o froito seco, Sí. mellor machacado inteiro, ti que pensas? Depende porque sea. Neste Depende- caso. A ver, o bo é tostalo, é collelo natural, é tostalo, Porque nos. solta o aceitiño, Porque, non? claro, é moito máis aromático. Vale. Despois, que sea enteiro ou tal, non ten... Eso que é noz moscada. Noz moscada, un chisquiño, Como ule, sí. Quero recordar á xente da casa que eso que vedes aí non é leite fervendo. É nata. É a futura salsa de Begoña Exacto. Vázquez. Coliflor, allo, nata, un pouquiño noz moscada, pimenta negra. Ves? Material. Este Así. aí tamén todos os ingredientes. Para a salsa, Así. tapa de coliflor, un dente de allo, 200 ml de nata, noz moscada, aceite e sal. Imos con Xoan que Meixeres que temos que repartir cartiños. E Xoan, sabes que? Que? Imos ir a Pontevedra. Home, bo sitio. Bo sitio, moi bo sitio. É mellor xente. É mellor xente. Rosa, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben, A ver, que tempo fai por aí por Pontevedra? frío, frío. Home, frío xa, muller, pero chove, hai vento ou non? Ahora non chove. Xa estades tranquilos. Menos mal, a ver. Si xa chove moito, non? Pejou duro, sí. Moito, moito. Como vai o Lérez? Ten que ir cheo hoxe, Hasta arriba. Cheo, cheo. Ves? Claro. Ven además dos concellos que tuvieron alerta vermella. Claro, porque que ven todo por de interior de interior, Pontevedra. efectivamente, claro. Claro, ven petadísimo, Ahí, Lérez. me la ha cargado. Pois veña, por 50 euriños quero que me digas como se chama a receita que fai hoxe Don Xoan que Meixeiras. E pastel crocante de mastafilo. Bueno, a min váleme, un aplauso para ela. Pastel crocante de pasta filo, moi ben. O forno. Pois, o forno. Vamos. Rosa, Vamos, mandamos un bico moi grande, gracias por chamar. Veña. Parabéns, chao, Chao. chao. Chao, Hasta chao. loguiño, chao, chao. E nós marchamos ao forno con Xoan que Meixeiras. Yepa. 20 minutiños, media hora, 180 graus. Deixámoslo un pouco máis de 20 minutos para que quede torradinho, non? Por Claro, eso vemos. E falta 5 minutos para coller ese ton. ese ton. Pa cá. E deixamos 5 minutos. Non pasa nada. Estaría Xulio Mato orgulloso de ti pola receita? Eu creo que sí. É que... Estou seguro. Eu creo que sí. Completamente seguro. Pero, bueno, cando remate e saque do forno... A ver Para, que é o forno de Begoña. Se sabedes que Begoña, en canto lle soa o forno, hai que ir con ela, senón cabrease. Bé. A ver. Aí vai. Medrou a coliflor. Está quieto. Medrou a coliflor, atensao. Mira. A ver. Como creceu. Mira, que boa pinta. Que maravilla. Mira, temos as pataquiñas xa feitas. Sí, Ves, sí. isto marchas por aí. Déixalo un ratiño e xa o temos listo. Pedrín. E agora temos aquí, Todo ao ves? recheo. Temos todo o recheo. Así, aí, para dentro. E así. E o resto vamos a botar así por fora. Por fora. Así. Ai, espectacular, señoras e señores. Marchamos con Isabel, que está no público do Voltas co Prato. Imos Eu con vou Isabel preparar. Padrón. Veña, vamos para lá. Vamos. A ver se me queréis aplaudir a min tamén podedes. Gracias. A ver, Isabel, como ves as receitas? Moi ben, Sí? sí. Justo máis dúas. Vas ter problemas agora, Sí, eh? sí, creo que sí. A de Xoan, eu creo que a de Xoan, que mira, xa está lista, porque xa está, a imaxe de televisión xa saiu do forno, increíble, xa ten aí encima. Que che parece se a vamos ver? Vamos. Queres ir? Sí. Pois veña, vamos a dar un aplauso a Isabel, que está con nós con a volta da televisión de Galicia. Imos con Xoan, que tire por aí, Ponte do seu lado esquerdo. Que Aí tal, está. Isabel? Que tal? Pois este é o resultado. Mira que bonito queda. Que? Non é bonito, joder. É precioso. Boa pinta. Ten boa pinta, eu penso que sí, non? Sí, ó. Pastel Vamos a coller crocante. O papel, Un sí. aratiño para aquí. E vamos a ver Guau. por arriba. Así. Mira como, ves? Como, Sí. como Wow. Espectacular. ten a eh? resistencia. Cal che gusta máis? Xa veres que cousa Que máis rica. probaste? Non nos provei que iba a probar, Isabel. O que teñen de bueno que son bastante fáciles os dous, non? Sí, Parece, de sí, facer. parece, sí. Aí vai. Ai, pois, señores, está Aí cortando vai. Xoan que Meixeiras. Ten problemas, E ahora- pero non pasa nada. Nós queremoslo igual, así que lle imos dar un aplauso Aí vai, aí a vai, don aí Xoan vai. que Meixeiras Aí vai. polo seu pastel crocante Aí de coliflor. Imos con Begoña, Isabel.
Buah, que pasada, o de Xoán. Vamos alá. Que pasada. Bueno, Mira témola aí, paella, e agora o que facemos é regarlle un pouquiño con esta cremiña. Espera. Así. Unha cremiña que... De que é? De A coliflor. salsa de Begoña. Queixo e coliflor. Queixo e coliflor. Está mal, porque queixo lle botei. Bueno, pois coliflor solo. Coliflor solo. Coliflor solo, veña. De que é a salsa que fai Begoña? De coliflor. Moi ben. 664-4834-9, chamado a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Atención, Galicia, Aí Parece vai. eso Pedrafita do Cebreiro. Mais ou menos, todo nevado. Biches, Agora unha palloza de vamos a Pedrafita. terminar cun pouquiño de pimentón así. Que mira, que ben lle queda. Unha palloza de Pedrafita que lle naceu musgo. Marquiñano. E agora vamos Perejil. Vale cortar. Vamos a cortar, a ver como te da. Mira, ves? E por dentro correcheo. Por dentro correcheo. Mira eso para que se vexe ben na casa. Espera. Mira eso Bueno, que se veña, ve non me, ben. non me Ai. queimo. Ai. Aí vai. Espera. Ostras, Aí. Pedrín. Ostras, Pedrín. Mira, aí está. Vamos a dar evidentemente tamén un super aplauso a Begoña Vázquez. Gracias. Que artista, Que dous artistas tivemos hoxe na Voltas co Prato. Isabel, chegou o momento da verdade. Sí. Por favor, a zona de probar por aí polo medio. Posta aí á dereita na cabeceira da mesa. Aquí na dereita. Tensión no plató, tensión tamén na casa. Entendo que a xente, bueno, na casa quererá probar isto. Pois xa sabedes, se o queredes probar, tedes que vir a Voltas co Prato. Non o podemos enviar, Sei que, vídeo a Voltas co Prato. E recordade que estamos repartindo carteños 50 euros de que é a salsa que fai Begoña. Begoña. De coliflor. Ponte deste lado, Joan. De coliflor. 664-4834-19. Cando queiras, Isabel, podes ir probando. E temos que decir, cociñeiros, que foi espectacular, Muchas gracias. Moi ben, Moi ben. Moi ben. É que a coliflor que que non, para mí... O Sí. coliflor é... Ahora en inverno, digo, unha vez a semana cae na casa. É o que diste, en Ai, crema... espera, é que están chamando. En crema Vamos a ir está buenísimo. ás Pontes. En crema Clara, está que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, pasadas por auga. É que nas Pontes, además, ten que ventear tamén, non? Sí, tamén ventea. Claro, bueno, choveu moito. Bastante. Normal. Esa zona tamén de recollida de agua. Déjame. Sí. Está Galicia fina. Está mollada. Estanse desbordando Está todos. mollada, Galicia está Sí. mollada. Bueno, por 50 euriños, dime de que é a salsa que fai Begoña. Pois de coliflor. Moi Moi ben, ben. pois un aplauso. Por certo, claro, ti se tiveses que escoller, cal crees que vai gañar hoxe? Eu estou moi Ai, perdedora, non sei, habería que probalo. A mí xa sei, claro, pero ao mellor polos ingredientes, eu que sei, ao mellor o polos pastel. ingredientes, non sei, polos ingredientes, Creo que pastel. o pastel, Ves? É que eu estou moi O pastel, perdedora. o pastel. Que pasteles son os dos, así. No, atención, porque aquí acaba de pasar unha cousa que paso a comentar agora mesmo. Clara, un bico moi grande, gracias por chamar. Gracias. Un bico moi grande. Chao, hasta loguiño. O pastel que Isabel estaba sentindo coa cabeza, non sei se iso quere dicir algo ou non. Isabel de Padrón, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? O pastel. O pastel de Xoán Cameixeira. De Xulio. Aí está, de Xulio Mato, evidentemente. O pastel de Xoán Cameixeira e de Xulio Mato. Señoras e señores, nós marchamos. Queden coa actualidade Cora Galega. Vémonos mañá con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia e ás 10 da noite a penaltis na Radio Galega. Chao. Amalé